E outro dos temas que abordamos tamén, pois, eh, como vos podredes imaginar, foi eh, a situación que se está a vivir nestes días entre os percebeiros e os bateiros a hora de compatibilizar as zonas de extracción de mesilla que as zonas de extracción de percebe. Eh, unha vez máis, eh, quero resaltar o ánimo que ten a inmensa malloría, tanto do sector bateiro como o sector percebeiro, de chegar a un acordo que permita traballar os dous sectores, entendendo que nin os bateiros necesitan o percebe para poder desenvolver o seu cultivo, nin os percebeiros necesitan a mesilla porque non teñen donde comercializala sino unique e exclusivamente para os bateiros. O ánimo que estou vendo é dese de de acordo definitivo, é, se xa avancei que neste momento estamos traballando na Consellería na hora hora de sombrear aquelas zonas máis sensibles para evitar esas zonas e evitar os conflictos.